veño de Santiago onte pois conseguí este texto, que é un texto escrito por un rapaz de quinto de primaria, e que escribiu como exercicio para, bueno, que se chama 24 horas en galego. Escribiulo pois como tarefa escolar nunha actividade que a Xentaña organizou por López Ferreiro, un colexio de Santiago. Entón, bueno, había un montón de textos, eu fotocopiei algúns que máis me molaron. Entre todos os textos había só 3 textos de 3 rapaces que falaban galego máis das 24 horas en un día só. E este é un dos rapaces que fixo esa proeza, non? Entón é moi curioso, era que tiña máis humor. Bueno, vou buscar así un pouco goche para que miredes pues, como vivía un galego un rapaz que vive en castelán o resto dos días, ¿no? Entón, bueno, sí. O día 18 de abril tivemos que falar galego todo o día. Ao principio, en inglés, cando falei galego, ríronse de mí. En judo, algún ríronse de mí e outros sentiron envexa porque non sabían o que falaba. Na miña casa extrañáronse moito porque eu non adoito a falar galego. Os meus amigos non sabían por que falaba galego, pero ao final acostumados. O meu avó, que nunca me vira falar galego, díxome que facía moi ben. Cando falaba, cas nais dos outros nenos propuxeronme falar galego sempre, porque o falaba moi ben. Non sei se a xente que me dixo que o facía ben dicíamos por compasión ou porque o facía ben de verdade. O meu mellor amigo díxome que quedaba un pouco ridículo falando galego. Debo decir verdade, tamén me sentía un pouco raro porque nunca había falado galego tanto tempo e tan seguido. Teño unha dúda. Haberá un día no que só se fale castelán? Porque eu ese día arrasaría. Cando era de noite intentei soñar en galego, pero claro, misión imposible. Este día foi moi importante porque foi galego todo o día. Ben,